A realidade é teimuda, claro que sí. E demostra, é tan teimuda que demostra que este orzamento vai ser, en termos do PIB, o máis baixo de toda a década. Mire se é teimuda, é o que nos queda. Porque os anunciados recortes que van vir vai facer que aínda o orzamento para ensino sexa menor. O sea que sí, teimuda, recortes unha e outra vez. Respecto ás enmendas do resto dos grupos, dicir moi brevemente que as vamos a apoiar, porque alén de coincidir en moitas delas, entendemos que serían enmendas que mellorarían a proposta de orzamentos que temos sobre a mesa, toda vez que redistribúen os recursos co obxectivo de mellorar o ensino e fortalecer a cultura deste país, aínda que é evidente constatamos ausencias notables, sobre todo nas enmendas do Grupo Socialista, que, como se pode ver, céntranse sobre todo en concretar as actuacións sobre construcións e reformas nos centros de ensino, ademais de concretar as intervencións patrimoniais e de equipamentos culturais no orzamento de cultura. Nese senso, dende En Marea votamos en falla enmendas dirixidas a unha verdadeira impugnación ao modelo que sabemos que poderían facer. Pero, como dicía, en todo caso, coincidimos no fundamental. Coincidimos en boa medida nas partidas das que retraen as partidas e entendemos que os novos gastos que se plantexan son pertinentes. E sobre todo porque do que se trata para nós é de ter un debate político, polo tanto é moito máis o que nos une estas enmendas do que nos separa, por iso votaremos que sí as enmendas dos dous grupos da oposición. E ademais non seremos nós quen vai a votar por terra o traballo precisamente dos grupos da oposición, mal que nos pese imaginamos que esa será a labor do Grupo Popular. Previsible, dicíamos, e previsible resulta que unha vez máis vayan facer gala da súa maioría absoluta para rexeitar todas as enmendas. Igual nos equivocamos, pero bueno, resulta bastante previsible. Por iso me preguntaba que sentido ten abordar un debate como este cando de antemán xa sabemos as respostas. Moi pouco. O mesmo que ten que o señor Fernández Gil se salte as normas da comisión e en lugar de falar do que debía se ocupara en aproveitar o seu tempo non para discutir as enmendas da oposición, porque iso non o fixo, simplemente para decir que son tonterías, non lle interesan. Bueno, o de sempre, a súa postura, como os seus orzamentos, resulta previsible e decepcionante, soberbia, insensible ás demandas do resto da cidadanía. Nin parece, as pensas do que vai a decir na súa última parte, parece que non hai unha soa emenda da oposición que lle mereza respecto, nin dúbida, nin debate mínimamente serio, porque era do que deberíamos falar. Por que non lle gustan as nosas enmendas? Solo soberbia. Esquecen, señoras e señores deputados do Partido Popular, como é habitual neste Parlamento, que unha cousa é ter o goberno e outra é ter a razón. Pero bueno, aínda así, como nos quedan 5 minutos para optimismo, igual, entre todas as enmendas que presentamos todos os grupos da oposición, igual hai algunha de casualidade que resulte pertinente. Oxalá que sí. Porque dubidamos que a xente os escollera para gobernar facendo oídos xordos a todo canto non sae dos seus gabinetes. No que sí que concordamos é que sí, hai modelos diferentes. Claro que os hai, como nos libros de texto, niso ten razón o señor Fernández Gil. Hai modelos que cubren todas as necesidades e outros que non. Hai modelos de dereitos que garanten que todo alumnado teña os libros de texto que precisa e hai nos que levan a marca do Partido Popular que non. Modelos de parches e axudas parciais que deixan nenos e nenas fora, que deixan colexios sin os libros que necesitan. Xa tratamos aquí casos concretos, entón, claro, vir sacar peito agora. E sí, existen tamén, dende logo, modelos políticos diferentes, que ao final é o que temos en riba da mesa. E hoxe, máis evidentes que nunca. Hai modelos que buscan o diálogo e o consenso, e hai outros que levan a marca do Partido Popular que non, que tratan de todo menos de buscar debate ningún, e de consenso xa nin falamos. Unha mágoa, máis sorpresa ninguna.